Pensemos que somos un turista. ¿Qué museos podemos visitar en Lugo? Tiremos de web. Unha web especializada en viaxes. E vamos a ver o que nos din os turistas do 1000. Un insulto a unha idea que merece máis. Exposición permanente bastante pobre e exposiciones itinerantes de arte contemporáneo con pouco interés. Ni la sombra de lo que pudo ser. Hai que ver en lo que se quedou aquel fantástico proxecto de un museo interactivo de la historia de Lugo. En sencillamente nada. Como podedes ver, os turistas confirman o que moitas veces desde o Partido Popular temos denunciado. Os 10 millóns de euros que se gastaron neste museo, un museo con un continente extraordinario, pero sin ningún contido. Pero que podemos esperar dun goberno do Partido Socialista que nos vende como un gran éxito, que esta Semana Santa van a abrir os museos, cando o que esperábamos desde o Partido Popular e o que estamos pedindo dende hai anos é que amplíen os horarios de apertura. Eso sería noticia. Estamos diante do Museo de Portamiñá, que comprobamos que abre en horario reducido 4 días a semana. Acabamos este percorrido hoxe aquí na Plaza Pío XII, onde confluyen os tres patrimonios da humanidade que temos en Lugo. A catedral, o camiño primitivo e a muralla. Lugo non pode estar máis tempo con desgoberno. A alcaldesa ten que se poñer as pilas, ten que cambiar a política turística que ten, os múltiples turistas que veñen a Lugo teñen que contar con museos con boas aperturas, con contratos que desde 2014 estamos con contratos caducados e desde logo non ten que ser unha cidade de paso, ten que ser unha cidade onde a xente se quede a disfrutala.